Pois o proceso de toma de mostras comeza ao chegar á bodega levantando acta, reflexando os datos da adega, tamén do funcionario que representa a Xunta, como do adegueiro. Unha vez entramos en bodega, comprobamos que o viño pertenece á categoría na que se inscribiu, que as existencias mínimas en bodega son as exixidas e procedemos a escoller 6 botellas da parte do viño que está embotellado e etiquetado. Ano tras ano é un aliciente presentarnos a esta cata e intentaremos repetir o premio do ano pasado. Despois meten en unhas bolsas opacas para guardar o anonimato e as caixas se precintan, a sinatura e co rotulado a categoría na que se presenta a adega. Se logo asinar a acta e se lle entrega unha copia, así como tamén unha das botellas que se collen, unha das 6 botellas, queda na adega de testigo. La gente puede valorar el trabajo que hacemos en cada bodega, con nuestros vinos, y si tienes la suerte ya de que te den un premio, pues mucho mejor. Participamos nesta cata porque é unha cata moi democrática na que participan prácticamente todos os viños de Galicia e supón un impulso moi importante para os viños que son recoñecidos nela. Pues participamos en la cata oficial de vinos y aguardientes de Galicia porque consideramos que es muy interesante y sobre todo si en el caso de recibir un premio con el que contamos, siempre tiene bastante trascendencia. O sector se coñece máis e tamén é un momento para estar con outros colegas, outras zonas. Pues porque es una cata muy importante a nivel Galicia, se dan los vinos a conocer muy bien y es una cosa que coge fama a nivel Galicia y a nivel fuera de Galicia. O proceso da cata é moi diáfano, é moi limpio, de unha forma podes coñecer os viños que estás catando. Por supuesto, todos los vinos o todas las botellas están tapadas para que toda la cata sea a ciegas y vamos puntuando según nosotros creemos que es nuestra valoración personal como profesionales.